O novo plan conta con máis fondos, como decíamos. Estará dotado con preto de 2.500 millóns de euros, exactamente 2.480 millóns de euros, o que supón un 18% máis que o plan anterior. Este incremento de fondos notarase xa neste ano, neste ano que acaba de comenzar, fai sete días, porque as universidades recibirán 392 millóns de euros, un 4,8% máis do que recibiron o pasado exercicio 2015. Esta suba do 4,8% é superior ao crecemento que registra o presuposto da Xunta de Galicia para o ano 2016, polo que queda demostrado que é unha das partidas ás universidades públicas que sube por riba na media do resto dos servicios públicos en Galicia. Estou seguro de que este plan de financiamento para os vindeiros 2016 ata 2020 achegará recursos para unha universidade máis especializada, para unha universidade máis internacional e para máis unha universidade máis apegada aos desafíos científicos e tecnolóxicos.